O delegado territorial da Xunta, Manuel Pardo, participou esta mañá na presentación do Campeonato de España de Atletismo Sub-16 inclusivo por seleccións autonómicas. Celebrarase o 9 de maio no Complexo Lúdico Deportivo de Monterrey. Ourense está na vanguarda das instalacións de infraestructuras para a práctica de deportes, de atletismo. Temos unha pista cuberta que permite o aproveitamento na época de inverno para preparar e entrenar. Somos a envexa de Galicia, temos unhas instalacións de primeira magnitude e para nós é un orgullo acoller este campeonato. Haberá uns 700 participantes en representación das 17 comunidades autónomas. Agora falaba con Beatriz da ocupación hotelera, que persoalmente olvideime de coller a habitación para min e agora está, bueno, pois está prácticamente ao 100% a ocupación hoteleira. Este non só é un evento deportivo, sino que é un evento tamén de turismo, porque con estas categorías se desplazan non só as expedicións cos adestradores, masaxistas, médicos, o que trae a cada comunidade autónoma, sino que tamén se desplaza moitísimos pais a ver esta competición.